lembrolle que as competencias son exclusivas da Xunta de Galicia. O problema aquí é que a política de vivenda da Xunta de Galiza é un auténtico bluff, unha montaxe propagandística destinada a impresionar que logo se demostra falsa, non? E hoxe en concreto queremos falar do bluff dos alugueiros sociais e as súas consecuencias. No último plan prometeron impulsar 858 novas vivendas de promoción pública e non chegaron nin a metade. E é nese contexto en que a Xunta se embarcou nun novo bluff. Se non creamos alugueiros sociais, podemos facer pasar como tal algo que non o é. Porque o modelo de cooperativas de vivenda, neste caso en dereito de superficie, permite alugueres por baixo do precio de mercado, máis accesible, pero os prezos que se están marcando non son os dun alugueiro social. E así, en marzo de 2024, entón conselleira Ángeles Vázquez asiste e avala a presentación no Palesco da promoción Alugueiro 50 de Galivivenda baixo a etiqueta de alugueiros sociais. E aquí a Xunta de Galicia ten a responsabilidade total, porque a Xunta é propietaria dese solo, a Xunta é a responsable da súa concesión e, por tanto, exiximos primeiro desculpas por enganar a xente e, segundo, medidas para frear a acción neglixente por parte desta xestora. O problema aquí, señora conselleira, é que os cooperativistas están sendo dobremente enganados pola Xunta e pola xestora. Enganados por unha Xunta de Galiza que escolleu a propaganda fronte á verdade. Aquí está a conselleira vendendo como alugueires sociais, presentando este proxecto con un cartel que di alugueires sociais, o que non o é. E enganados tamén por unha xestora que manipula datos e informacións vontades ante unha pasividade cómplice por parte da Xunta de Galicia, porque aquí se produciron asambleas irregulares, propostas económicas que varían dun día para outro, incumprimento de prazos que ademais están pondo en risco as axudas e a viabilidade do propio proxecto. Se creou unha cooperativa paralela para evitar que o historial que arrastra esta xestora supoña un problema para a financiación da propia cooperativa. Cantas denuncias houbo nese teléfono por ocupación? Foron 3, conselleira, e cando 224 persoas lle piden asesoramento, non lle se ofrece ese asesoramento co Consello de Avogacía por un problema moi serio no que vostedes teñen responsabilidade.